Imos a viaxar hoxe pola parte sur da comarca da Estrada. Imos a ir por Codeseda hasta o Alto de Pedra, onde vemos unhas imaxes espectaculares de todos os montes que dan nome á comarca de Terra de Montes, que son os concellos de Forcarei e Cerdedo. Desde o Alto da Pedra vemos imaxes do Monte Seixo, que foi escenario da última etapa da última volta a Galicia de profesionais no ano 2000 e bueno, hai unha pedra onde se unen os tres concellos de Astrada, Forcarei e Cerdedo que forman o partido xudicial. Estamos pasando tamén por diante dunhas casetas de arrieiros construídas na ruta dos arrieiros que iban desde Leiro, Ribadavia e Beade a comercializar o viño á zona dos Xallas, por alá por Santa Comba, pasando por Santiago. Despois de visitar as casetas, imos a coller un cruce á esquerda que nos vai a levar hasta Vinseiro. Pasamos pola aldea de Rozados e Meavía. Aí hai dous cans que me pasaron durante a subida a Vinseiro. Subimos a Vinseiro pola parte de atrás, que son un par de curvas con 1200 metros de longitude. O descenso é espectacular, unhas vistas preciosas da estrada protexida polo Monte Xesteiras e outra un par de kilómetros máis abaixo onde tamén ten unhas vistas bonitas. Pasamos polo Moucho, pasamos por Pernaviva e subimos a estrada por un lugar da parroquia de Guimarei que se chama o Francés. Está casi pegado ao cruce que dá con Benito Vigo e bueno, nos damos unha volta rotonda nas colonias para enseñarvos este mirador e esta casa construída por Fernando Conde, que no ano 1920, con motivo da fama que tiña a estrada de Bos Aires, fundou aquí unhas colonias de verán onde traía os nenos de familias necesitadas que eran de Vigo. Afrontamos a entrada á estrada por Fernando Conde e desde aí pois 1 kilómetro hasta o centro do pobo. Esperamos que disfrutedes do viaxe como sempre.